Entón foi o mellor adestrador da historia. Non, se te escoite dicir eso, habíaxe rir moito. Pero inventaría algo novo. Non era amigo de inventar. Resumía o fútbol con dúas palabras moi sencillas. Orden e talento. E xa está. Sí, xa está. Pero mira, cando o Depor perdeu a Liga de Penalti no último partido, no último segundo, sabes o que fixo? Foi abrazar a Yuque, que foi o xogador que fallou o penalti. Así era Arsenio. Pero esa liga non a gañamos. Non, pero ano seguinte ese mismo Depor ganou un título moi importante, que foi a Copa do Rei. E por eso lle fixeron esa estatua. Por eso e por 1.000.000 de cousas máis. Para ti, quen é o mellor avó do mundo? O mellor avó do mundo es ti. E eu. Por qué? Por que vai ser? Porque eres o meu avó. Pois con Arsenio pasa o mesmo. Arsenio é noso. Por iso é o mellor. Entendes? Sabes cando algo é teu de verdade? Cando non o cambiarías por nada. Pois eso, agora entendiches. Regalouma o meu avó que é o mellor avó do mundo. Bueno, xa será o segundo mellor.